Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, aquí comeza unha semana máis o Xornal Escolar. A nosa primeira parada vai ser medioambiental. Estivemos no Colexio Franciscanas para asistir a un obradoiro de elaboración de xoias con papel. Presta moita atención. É unha actividade de reciclaxe para falar do ciclo dos recursos, de aforro de materias primas, pechar ciclos e demais. Entón está facendo unha actividade práctica para confeccionar abalorios, bixutería de papel, con papel de revistas. Unha actividade, digamos, que rompe a rutina diaria sempre ben recibida. Pero en xeral estamos movéndonos por concellos de toda a xeografía galega e a recepción é moi boa. Estamos facendo unhas ollas con papel reciclado. Temos que recortar unhas revistas, enrollalas, logo metelas nun hilo e echarlles laca. Queda cousas por facer, especialmente non tanto por falta do seu traballo, digamos, sino pola propia complexidade. É dicir, a sostenibilidade, o medio ambiente son áreas de unha enorme complexidade no que se intermezclan moitísimas áreas do saber e no que nos movemos é na complexidade e na que non hai receitas fáciles, non? Todo, polo tanto, pois, digamos, entrar nese fío que leva máis tempo. Teño unha actividade con Gonzalo que se llama Ecoixantes e vou casi todos os mércoles, excepto que teña que facer algo despois de comer e despois na miña casa, pois sí que axudo a esas cousas. Teño no meu portal que puxen eu unha caixa onde meten as pilas. Cojo como as hojas para que me sobran, que están rayadas, por la otra parte puedo hacer como operaciones de matemáticas, etcétera. Cuando vamos a botar la basura siempre ponemos todos nuestros residuos en la caneca que corresponden como la verde o la azul, o la gris o la azul. Reciclar máis e reutilizar as cousas. Hai uns días conmemorouse o nacemento de Rosalía de Castro e así foi como celebraron no Colexio Salesianos. O Colexio Salesianos de Ourense conmemorou hoxe o Día de Rosalía de Castro, cuxa data oficial é o vindeiro domingo 23 de febreiro. A xornada estivo chea de actividades destinadas a chegar a figura e obra da ilustre poetisa galega a toda a comunidade educativa. Dende primeira hora da mañá, as aulas enchéronse de versos e melodías inspiradas en Rosalía. O alumnado de ESO foi protagonista ao recitar unha escolma de poemas emblemáticos da autora, demostrando o seu compromiso e entusiasmo na interpretación de textos que reflicten a esencia da cultura galega. A proposta nosa para conmemorar o Día de Rosalía, que é unha das nosas grandes das letras galegas, casi podemos decir como a nai das letras, fixemos unha escolma de textos. Agora aquí na aula magna eles leron eses textos. Despois tamén poñeremos un vídeo da obra rosaliana e da súa vida e remataremos cunhas caretas que fixemos onde as poremos todos e todos seremos Rosalía no seu día grande. Imos facer unha pausiña para a publicidade e agora mesmo voltamos co Xornal Escolar.